A reconstrución dos últimos pasos de Diana no mesmo escenario, pero un ano despois, levada a cabo pola Garda Civil, busca arroxar luz sobre o que lle puido acontecer á moza cando volvía dende a festa no centro do pobo á súa vivenda situada no Alto de Cabío. Nestes días, os axentes buscaron información entre os feirantes, veciños ou visitantes que puideran atoparse na zona o pasado ano. Estes testemuños, á marxe de axudar a compoñer unha radiografía máis completa do escenario da desaparición, están lonxe aínda de aportar algún dato relevante do que lle pasou a Diana. En ausencia de pistas, a hipótese con máis peso segue a ser a desaparición forzosa. O rastro de Diana Quer pérdese aquí, en Taragoña, onde aparecía o seu móvil a finais do mes de outubro. A pesar de que os axentes conseguiron desbloquear o terminal e acceder á información, de momento non atoparon datos relevantes sobre o paradoiro da moza. Precisamente a falla de información de interese supuxo un duro golpe no seo da investigación, que confiaba en que o desbloqueo do móvil encauzaría as pescudas cara a un rumbo concreto e motivaría a reapertura do caso sobreseído temporalmente. As esperanzas tamén se van esvaecendo no núcleo familiar de Diana, mentres que a nai Diana López Pinel aferrase á idea de que a súa filla segue con vida, o pai Juan Carlos Quer afronta o desenlace do caso de xeito máis pesimista. A pesar de que dubida de poder recuperar a súa filla, insiste en que a investigación debe continuar para que non se esqueza o caso e que os responsables da desaparición de Diana paguen polos seus feitos.